Desculpa, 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 desculpa. Na boa, mana. Pelo menos uma vez na vida chego antes de ti. Eu também ando numa correria. Como é que tu estás? Estou bem. O meu padrinho continua a tratar-te bem? Muito bem. Acabei de mudar para um apartamento que até te passas. O que é isto? Então é para quando tu me quiseres ir visitar. E não vou ter que dormir no sofá? Não, não, não. Tens o teu próprio quartinho e tudo. Olha, e fala-me lá desses ténis. São loucos, não são? Custaram uma notinha. Tu e a mania das marcas. Ouve, sou um tipo com bom gosto. O que é que queres que eu faça? Olha, já comprei os bilhetes para Londres, estás-me a dever dinheiro. Que não seja por isso. Vá, aguarda lá. Eu ofereço desta vez. Oh! Chama-se Tiago. É giro, não é? Tem cara de contabilista. Ah, também para ti tem todos cara de contabilista. Sim, mas eu sou o que tem mais. Mas ficas a saber que é advogado. E acho imensa graça. Se fazes alguma coisa que ele não gosta, bora, bora, mete uma ação em tribunal. Olha, e tu? Hum? Nunca me contas nada. Tens de ter alguém? Não, não estou para compromissos. Vais ver. Vou descobrir tudo quando estivermos em Londres. Aqui tem. Muito obrigada. Paulo! Ai, que fillo máis lindo teño. Estás máis fraco que a última vez. Mamá, hai 2 semanas desde a última vez. E non sou fraco, estou fibroso. Parece mentira, co ben que se come alí na miña terra. Ai, é que xa sabes que se non cociñas ti. Ei. É do choio. Agora volvo. E que? Cando marchades para Londres? O venres, mamá. Dixen mil veces. Que mágoa. Unha fin de semana eu enteira aquí soa. Para a próxima podes vir con nosco. Pero xa me gustaría. Pero non podo. Teño que abrir a tenda. Ao final non vou poder quedar. Que? Home, non fastidies. Teño que volver a Vigo. Tócame sustituír a un colega do Porto. Vou ter que falar con Mauro. Estate explotando moito. É que che fixera a túa comida favorita. Ben, ben, tranquilas. Que a comer quedo. Non te esqueças do passaporte, puto. Vemo-nos sexta no aeroporto. Gosto muito de ti, maninho. Viñas, sinto facerlle vir en domingo, pero xa sabe, se non atende vostede está aquí toda a mañá. Débesme un vermú. Bos días, señora Dolores. Ai, señor de Viñas, menos mal. Sabe vostede que nesta comisaría hai moi bos policías. Se algún día non estou eu, eles van tratala exactamente igual ou mellor ca min. Pero son moi novos e a xente nova só pensa en música e en drogas. Tamén é verdade. Ben, pois vostede dirá. A súa veciña Engracia outra vez. Levoume toda a roupa de tendal. E ata levou a roupa íntima. Vostede cree que é normal? Vaia peza de veciña que ten vostede, eh? Disculpen a interrupción. É vostede o inspector Viñas? Quen o pregunta? Son a inspectora Ferreiro, Gabriela. Gabi. Que cantidad de nomes, escolla un. Gabriela. Encantado, Gabi. Pois nin idea de quen pode ser ese tal Viñas. Pero seguro que... Se nos disculpa, estou a tomar unha denuncia a esta señora. Sí, claro. Señora Dolores, esta vén quitarme o posto. É ben moza. Non hai dereito, eh? Non hai dereito. Bueno, polo de seu nin se preocupe, xa tomei nota de todo e agora mesmo mando unha xente a tomarlle declaración a esa veciña tan tola que ten. Moi ben. De todos modos, e por se acaso, e mire ben pola casa, non vaia ser que teña roupa noutro sitio. Xa, moi ben, moi ben. Moitas grazas, eh? Nada. Imos, señora Dolores, imos. Sí que é vostede Viñas. En domingo non, en domingo son Luis, a secas. Podo preguntar por que lle estaba tomando denuncia a esa señora? Non se debería encargar un axente? Dás de verdade, sí. A señora Dolores ten demencia senil. Cada vez que non lembra onde puxo algo, vén por aquí e só quere falar comigo. Sabes que domingo, non? Queríame familiarizar un pouco coa comisaría. Moi ben, pois ti mesma, eu marcho que hoxe xoga o Celta. Veña. Inspector Ferreiro. Non. Sí. Non fai falta, está aquí comigo. De acordo. Imos por aí agora mesmo. Atoparon un cadáver no porto de Guixar. Estás a quedar un domingo caralludo. Vamos. Xa está case todo listo. Prácticamente só falta dar a orde de envío e pouco máis. É perfecto. A maquinaria vai chegar na mellor época. Con sorte, poderán fabricar auga seca para abastecerse durante todo o ano. Sí, é mellor que non vos fagades moitas ilusións. Aínda temos que conseguir todos os permisos e iso leva tempo. Non te preocupes, Irene. Vai sair ben, vouno supervisar todo eu mesmo. Non, se eu estou encantada co da auga seca. Pero alguén ten que ser a prudente da familia. Ademais, ti xa sabes que este é un envío moi complicado. Que pasa, Irene? A fundación é túa, non lle querías axudar á xente? Grazas, papá. Grazas, sí, pero cando che dean o Nobel, dedícasmo a mí primeiro. Dime, Saúl. Que? Que dis? Vou agora mesmo. Que pasa, Mauro? É Paulo. Atopárono morto. Bos días. Que hai? Inspectora Ferreiro, Gabriela. Pero prefire que a chamemos Gabi. Son Lois, do grupo de Viñas. Encantado. Temos causa da morte. Disparo autoinflixido na mandíbula. Suicidio a falta de autopsia preliminar. Que sabemos do rapaz? Paulo Duarte, 24 anos nacido en Lisboa, fillo de Dulce Duarte e Joao Silva, con domicilio en Vigo. Xa levaba varios anos vivindo aquí. Ten antecedentes? Non, estaba limpo. Traballaba como axudante de operativa en Logística Galdón. Traballaba para os Galdón. Que pasa? Coñecédelos? É unha das familias máis influentes de Vigo. E houbo algunha testemuña? A policía do Porto foi quen atopou o corpo. Vou falar con el. Xa falaches con el? Pois claro. Vale. Que ganas de traballar ten a tía, non? Así que esta é a que che vai quitar o posto. Céntrate no morto, Lois. O policía portuario non viu nada. Escoitou o disparo e veu correndo aquí. Non había ninguén nos arredores. Ten o número de serie borrado. Mal asunto. A ver se somos capaces de sacar un número parcial, polo menos. Vale? Eses que veñen aí, quen son? Pois debe ser Nicasio, o capataz de Logística Galdón. Pedín que o avisaran. O outro nin idea. Vale. Nicasio? Son eu. Inspector Viñas. Vou necesitar que me conte todo o que saiba dese rapaz. Traballaba aquí. Axudábame a coordinar toda a loxística. E vostede é? Saúl Otero, de Recursos Humanos do Grupo Galdón. Hola? Si, son eu. Como? Pero iso non pode ser. Non. Non, o meu irmán non. Iso non ten sentido. Mamá. Ah, Teresa, e ti que fas aquí? Pasou algo, mamá. Que? É Paulo. Que? Que? Mamá. Din que... Que? Din que está morto. Que? Pero que dis, Teresa? Que dis? Que se suicidou. Que estás dicindo? Que estás dicindo, Teresa? Que estás dicindo? No, que dis? Non o sei, non o sei, non o sei, mamá. No, non pode ser, non pode ser, Teresa. Mamá, perdón. É un erro seguro, seguro que é un erro, non é el, non é el. Tranquila. Non, imos a Vigo, imos a Vigo agora, mamá, como é un erro. Tranquila, tranquila, escóitame, mamá. Sí. Seguro que foi un erro. Sí. Vale. Déxame que vaia eu a Vigo. Encárgome eu de todo. Sí, vale, sí, vale, Teresa, vale, vai, vai, verás como é un Fica con ela, erro. por favor. Se tiver algunha novidade, eu aviso logo. Teresa, non pode ser el. É mentira. É mentira. Mauro, dime que é un erro. Dime que Paulo está aí contigo. Vou para lá. Que está pasando, Mauro? Sei o mesmo que a ti. Pero por que o fixo? É cunha pistola. Non teño nin idea. Pegouse un tiro. O noso Paulo pegouse un tiro. Sí, Paulo pegouse un puto tiro. Eu tampouco entendo nada. Que queres que che diga? Quero que me digas que todo vai sair ben, sí. Que todo vai sair ben. Xa falei con Teresa, vén de camiño. Saben se o rapaz tiña problemas? Non o sei. Paulo era un rapaz normal. Non parecía que tivese ningún problema. E cos seus compañeiros levábase ben? Iso mellor pregúntellelo a eles. De momento pregúntollelo a vostedes, que me queda máis a man. Disculpen. Ben. Inspector Viñas, señor Galdón. Bos días. Inspectora Ferreiro. Bos días. Saben xa o que sucedeu? Niso estamos. Tiña vostede algunha relación co rapaz? Ademais de ser o seu xefe, claro. Sí, claro, era como da familia. O seu pai era moi amigo meu. E son o padriño da súa irmá. Podería pasar mañá coa súa familia pola comisaría? Gustaríanos facerlles unhas preguntas. Sí, por suposto. Todo no que poidamos axudar conten con nós. Acabo de falar coa miña afillada e vén de camiño de Lisboa. Ese de aí é Paulo. Acabamos de saber o que pasou. Vós non teredes nada que ver con isto, non? Non nos deixaron ganhar a guerra. Mas sempre nos batemos com bravura. E todas as vitórias que tivemos devemos àqueles que caíram por terra. Àqueles que até ao último dia mostraram a força da nossa nação. Obrigado por terem vindo neste dia em que faz 45 anos em que os inimigos internos de Portugal entregaram o Império. Viva Portugal! O primeiro carregamento de armas está pronto. Se o quiser ir ver. Quero. Ei, que pasou? Soubeches algo máis? Non, vale, pois entón non volvas chamarme, vale? Non, tío, toleaches ou que? Agora non nos podemos ver. É uma pena não fazerem mais destas. Está a ficar cada vez mais difícil arranjar esse modelo na Eslováquia. O que é normal, tendo em conta que eles precisam apenas de duas peças para poder reativá-las. Mas o que é que falta para completar a encomenda? Há umas peças, elas devem chegar já no início da próxima semana. Devem não. Assegura-te que chegam. Eu quero a encomenda pronta a carregar o mais depressa possível. Esa debe de ser a irmá. Hai que dicirlle que veña mañá pola comisaría. Falas ti con ela, vale? Teresa, sinto moitísimo. Onde está? Xa o levaron. No, preciso velo. Hola, Teresa Duarte. Son Gabriela, a inspectora do caso. Mañá poderá ver a seu irmán. Estades seguros de que é el? Sí. Sentimos moitísimo o que pasou. Agora o mellor é que intente descansar. Ten onde quedar en Vigo? Sí, por suposto, pode quedar connosco. Ten as chaves do seu piso. Uns compañeiros nosos están alí agora mesmo, pero deben de estar a punto de acabar o rexistro. E cando estea preparada gustaríanos facerlle unhas preguntas. Podería vir mañá pola comisaría? Sí. Chámenos cando precise. Gracias. Que é iso de que vas ficar no apartamento de teu irmão? Por que non ficas connosco? No, non fai falta, Mauro, grazas. Eu preciso estar soa. Estás segura? É vostede a irmá de Paulo? Dixéronme que podía quedar aquí. Sí, por suposto. Estamos a piques de rematar. Marchamos axiña. Atópase ben. Perdoe, é que nunca estivera aquí. Non visitaba o seu irmán en Vigo? Acababa de mudarse. Deu as chaves o outro día. Xa. Se me disculpa. Temos que falar. Aviso ao resto. Entendemos que é un momento duro para vostede e a súa familia, así que intentaremos ser breves. Non teña présa. Calquera detalle, por insignificante que lle pareza, pódenos axudar. Que relación tiña co falecido? Laboral. Traballaba na miña empresa do Porto. É persoal. Como lle dixen, o rapaz era fillo dun bo amigo meu. De feito, son o padriño da súa irmá. Diría entón que tiñan unha relación próxima. Si. Paulo era un máis da familia. Non sei. Hola e adeus. Tampouco o coñecía moito. Non facían cousas xuntos Pablo e a súa familia? Si, chegamos a ser bastante colegas. Pensa que podía ter algún motivo para suicidarse? Eu que sei. Xa lle dixen, non tiñamos moita relación. Se Pablo estaba tan integrado, supoño que tería confianza suficiente como para contarlle se algo ía mal. Si, supoño. Nada ía mal, Pablo estaba ben, como sempre. Paréceme raro que tivese algún problema e non mo contase. Sabe se Pablo tiña moza? Moza? Non teño nin idea. Non. Non que eu saiba. Pero Paulo era un máis da familia, non? E seguro que vostede coñece as parellas dos seus fillos. Tardei máis dun ano en saber que o meu fillo Fran tiña moza. Ao final, son os fillos os que marcan os tempos. Entón, non observou nada no comportamento de Paulo que puidera explicar o seu suicidio. Non. Nada. Non. Eu que sei... Non. De momento xa é todo. Moitas grazas por vir. A vostedes. E por favor, mantéñannos informados de calquera cousa. Por suposto, non se preocupen por nada. E de novo sinto moito a sú perda. Grazas. A irmá xa está recoñecendo o corpo. Chamou para avisar que despois pasaría por aquí. Estupendo, grazas, Lois. Rafa. Diga. Podes acompañalos á porta? Si, claro. Acompáñeme por aquí. Falamos. Sí. Como ve o asunto? Demasiado normal todo. Deixo eso un momento. Mauro, que fas aquí? Non ten sentido. A morte nunca ten sentido. Estaba cheo de plans de vida. Nós tampouco nolo explicamos. Pero iso nótase, non? Como chegou a ese punto? Tiña que haber sinais. Se os houbo, non nos soubemos ver. Son a súa irmá. En que sitio me deixa iso a mí? Ti non tes culpa de nada. De nada. Gústenos ou non, a xente ten segredos. Estás segura de que non prefires ficar connosco? Non, grazas, Mauro. Sabes que aquí tes a túa familia e todo o que precises. Xa o sei. Ven polo menos comer á casa. Hoxe non podo. Quedei en pasar pola comisaría e aínda teño que ver unha amiga. Que tal mañá? Sí. Mamá. Por aquí. Sentimos moito a súa perda, Teresa. Grazas. Son o inspector Viñas. Moitas grazas por vir tan pronto. Só quero saber o que le pasou ao meu irmán. Asegúrolle que iso mesmo é o que queremos saber todos, señora Duarte. Chámeme Teresa. Moi ben, Teresa. Dígame, cando foi a última vez que viu o seu irmán con vida? O sábado. Acostumaba a ir a Lisboa as fins de semana. Notou algo estraño ou fóra de lugar no seu comportamento? Non. Estaba feliz. Levábamos semanas planeando unha viaxe a Londres. Marchábamos na semana que vén. Seu irmán tiña algún antecedente de trastorno psicolóxico? Depresión ou... Non. Di que o seu irmán baixaba a Lisboa as fins de semana, pero, segundo a autopsia preliminar e a testemuña do policía portuario, a morte do seu irmán tivo lugar durante a mañá do domingo. Sí. Chamárono do traballo cando estaba en Lisboa. Tiña que substituír a alguén. Lembra a hora? Non sei, á 1, tal vez. Díxolle seu irmán quen o chamaba? Non. Por qué? O seu irmán recibiu a esa mesma hora unha chamada de un número que non tiña rexistrado. Algo raro tratándose de un compañeiro de traballo, non cree? Non o sei, que máis dá. Non entendo por que é importante iso. Que está a pasar? Por que non me contan todo o que saben? Entendo polo que está a pasar, pero se nos deixa facer o noso traballo... De onde sacou unha pistola o meu irmán? Eu nunca o vira cunha arma na súa vida. Non ten sentido. E por que foi ao porto matarse? Déixenos facer as nosas preguntas, Teresa. Xa verá como entre todos atopamos as respostas. O que é preciso? Teresa, tu sabes que eu estou aqui para o que for preciso, não sabes? Sei. Claro que sei. Senta-te. Senta-te aqui. Queres beber alguma coisa? Um café forte. Jenny, faz um café, por favor. Forte. A polícia já disse alguma coisa? Não. Eles não querem contar tudo o que sabem. Isto não faz sentido. Tu sentiste-o diferente ultimamente? Sei lá, mais em baixo. Não, não. Ele ainda no outro dia esteve aqui, pagou uma rodada a toda a gente, estava feliz. Mas o quê? Toda a gente? A toda a gente que estava no bar? Não, não estava assim tanta gente no bar. Mas quis oferecer copos ao pessoal. Estava contente, estava de bom humor nesse dia. E os amigos dele? Conhecias? Com que tipo de gente é que ele Ele normalmente vinha aqui com o pessoal do Porto de Vigo, depois dos turnos. E viste-o com alguma rapariga? Não. E provavelmente também não os trazia cá com medo que eu te contasse. O informe preliminar da autopsia apunta no suicidio. Polo ángulo de entrada da bala e polos restos de pólvora na man e na roupa. Pero Andrade aínda está a facer unha segunda investigación. E ademais quedan moitos datos por comprobar. O primeiro, quero saber de onde carallo saíu esa pistola. O rapaz non tiña permiso de armas. Acaba de chegar o informe de balística. Teñen un número parcial de serie. Están intentando rastrexar a arma. Estupendo. E as cámaras de seguridade do porto témolas xa? Están a piques de chegar as cintas. En canto cheguen, poñédevos con elas. E no piso apareceu algo fora do normal? Non, pero vivía nunha zona demasiado cara para os seus ingresos. E nas súas contas apenas hai movementos. Non sabemos como pagaba o alugueiro. Comprobade se tiña algunha outra conta e localizade o caseiro. Algo máis? Algún tipo de medicación que puidera indicar patoloxías mentais? E no móvil, algo raro? Non, nada relevante. Fotos cos colegas, algún meme... O normal para un rapaz dos seus anos. Sabemos algo desa chamada que recibiu antes de marchar para Vigo? Que non chegou a contestala. Deixáronlle algunha mensaxe de texto ou de voz? Non había nada, pero pode que a borrara. Vou contactar coa compañía de teléfono. Pero creo que non estaría de máis interrogar a todos os seus compañeiros e confirmar se algún deles o chamou para que o sustituíran. Chámoos para que veñan pola comisaría? Non. Mellor facémoslle unha visita. A seguir traballando. Por que é que ia gastar dinheiro a comprar molduras se ia matar? E não deixou um bilhete, nem uma mensagem. Nada, nem a mim, nem à minha mãe. Achas que ele pode não se ter suicidado? Isto não faz sentido. E que tal o están a levar os rapaces? A verdade é que afectounos a todos moito, pero a Fran o que máis. Era moi amigo de Paulo. Silvia é difícil sabelo. Ultimamente non fala moito, e menos comigo. Xa sabes que agora a posadolescencia chega ata os 35. Espero que só sexa iso. Seguro que sí, xa verás. Nena, sinto moito. Moito. Fran. Fran. Hola. Hola. Sinto moito, Teresa. Quedas a comer connosco, Alexandre? Pois a verdade é A verdade é que Alexandre xa marchaba. Ata logo. Imos. Entramos? Sí. Esta de aquí era a mesa do rapaz. Perfecto, grazas. Que pasa? Averiguaron algo máis? Xa nos apañamos nós aquí. Por que non volve cos nosos compañeiros? Creo que querían falar con vostede. Comigo? Era amigo de Pablo? Home, tanto como amigo. Quedábamos de vez en cando. Para tomar unha cervexa e así. Colegas do chollo, máis ben diría eu. Notou algo raro nel nos últimos días? Eu vino por última vez o venres. Fomos tomar unha a un bar dunha amiga súa. El estaba coma sempre. Leo Martín, verdade? Por aquí todos din que vostede era a que mellor coñecía a Paulo. Notoulle algo raro? É que ultimamente tampouco éramos tan amigos. E logo, pasou algo entre vostedes? Non, simplemente distanciámonos. Pero si, últimamente levaba un tempo raro. Traballou este domingo? Non. Pero tiña quenda, tocáballe traballar. Este domingo non. Pediulle a Paulo que o substituíra? O domingo? Non, que va. Este domingo non traballaba ninguén. Non houbo ningunha descarga de mercancía. Entón, se alguén estivo no porto ese día, pódenos asegurar que non foi por nada relacionado co traballo, non? Si, totalmente. Nena, non che gustan as vieiras? Ah, si. Si, están moi boas. É que teño o estómago un pouco pechado. Pois xa había un montón de tempo que non te víamos por aquí. Cando foi a última vez que viñeches a Vigo? Pois creo que fora para ir a un deses campamentos tan frikis aos que nos mandabades. Non me lembraba deles. Parece que hai mil anos diso. Polas noites facíanos cantar unhas cancións horrorosas diante dunha fogueira. Parecía unha seita. Si. E eu pensando que o pasabades ben alí. Acabamos formando unha cuadrilla e fuxíamos case todas as noites. É bo sabelo, tendo en conta o diñeiral que custaban. Ah, tampouco é que Fran fora aprender moito máis alí. Daquela xa era un cerebriño. Non era para tanto. Se quedas uns días por aquí, podo amosarche o laboratorio. Estamos a traballar nun proxecto moi interesante. Interesantísimo. É que Silvia máis de sacar un ano da carreira en dous ou tres. Si, é que o posto de cerebro da familia xa estaba collido. Córtate un pouco, vale? Ti, pa que te metes? Veña xa, os dous. Perdoa, Teresa. No, non pasa nada. Todos os irmáns discuten, é o normal. Paulo e eu tamén discutíamos. Vou non botar de menos discutir con el. Me disculpa. Caralludo. Dime, Saúl. Pois vémonos no meu despacho dentro dun par de horas. Como estás? Ti e máis Paula erades amigos. Crees que tería algunha razón para matarse? Levo dándolle voltas á cabeza desde que pasou. Non sei. Eu non notei nada. Pero oxalá estivese máis atento. A policía leva todo o día na nave facéndolles preguntas aos traballadores e revisando as cámaras de seguridade. Nicasio está histérico. O que pasou foi unha desgraza. Pero hai que tirar pa diante. O rapaz volveu antes de tempo porque un compañeiro lle pediu que o sustituíse. É certo iso? Chamámolo nós? Non, nós non tivemos nada que ver. A policía estalle dando demasiadas voltas como para que se trate só dun suicidio. Hai que descubrir o que lle pasou a Paulo, Saúl. Trasladámonos a 100. quilómetros da cidade para saber de onde procede a materia prima ca que se elabora o viño do Porto. Hola, Dionisio. Hola, Mónica, benvidos ao Douro. En esta outra gráfica podedes ver os resultados do último trimestre en todas as delegacións. Como vedes, obsérvase un gran crecemento na nosa delegación de Angola. Se seguimos así, pronto poderemos poñer en marcha o noso plan para abrir unhas novas oficinas en Panamá. Madalena sempre dando boas noticias cando máis as necesitamos. Pois, señoras e señores, isto foi todo por esta semana. Moitas grazas. Envíovolo todo por mail. Como o vedes? Eu movería datas claramente. Ao socio non lle vai facer ningunha graza, pero é a opción máis segura que temos. Mover datas a estas alturas, se xa está todo en marcha. Pode custarnos moitos cartos paralizalo agora. Ti que dis? Sabes perfectamente o que penso diso. Non sei por que preguntas se ao final vas facer o que ti queres. Xa está decidido. Aprazamos. Así que non pode darme ningunha descripción de como era o tipo, non? Algo. Non. Estaba moi escuro. Probablemente levou o mesmo susto que a vostede, así que non creo que volva a intentar. Pensaba que esta zona era das máis seguras de Vigo. Isto non foi unha casualidade. Este tipo coñecía a casa, non foi un atraco. Aínda é cedo por sacar conclusións. Inspector, non son parva. Vostedes saben que o meu irmán non se matou. E iso que acaba de pasar Teresa. ten algo que ver. De momento non temos ningún indicio de que houbese ninguén máis ca seu irmán esa noite no porto. É o único que lle podo dicir. Pero non é o único que saben. Verdade? Xefe, pode vir un momento? Atopamos algo. Agarden aquí un momentiño. Vostede sabía algo disto? Levade todo para a comisaría. Hombre, amigo Mauro. Hola, Lázaro. Canto tempo? Como vai todo? Ben, moi ben. Escoita, queríache falar dunha cousa. Ti dirás, amigo.